Fala Vladimir Tour, unha aventura altruista ao servicio dos visitantes, con John Bala. Galicia is very beautiful green country, and best country of the world, and nice people too. E Vlad, o príncipe das tebras. O segredo do príncipe das tebras, capítulo 2. A nosa singular parella devora kilómetros. A calor e os primeiros síntomas de fatiga comenzan a xurdir. O príncipe das tebras ponse romántico. Cando chegaremos a San Andrés de Teixido? Un pouco de sangría. Gracias, fálame do noso destiño. Vladimir, amigo, despacio, despacio, inda sabes pouca da vida. John Balan acende o radiocasete. Bésame, bícame moito, como se fora esta noite a última vez. Bícame, bícame Apeteceríame probar, moito. xa me entendes. Vladimir, amodiño Vladimir, que estamos en Galicia. Sé que hai nalgures unha muller que está esperando por min. É unha muller fermosa, e pálida, e con uns cabelos lónsevos, e moi fermosos e largos, e unhos ollos verdes preciosos. Bueno, amigo, me parece que non che senta moi ben estes calores. Habrá que facer un alto no camiño. En San Senso. En San Senso, máis sangría. Bícame, bícame moito, como se fora esta noite a última vez. Bícame, bícame moito, que eu teño medo a bicarte de noite outra vez. Amodiño Vladimir, xa cho dixe 50 veces. Amodiño Vladimir. Chegarán os nosos heróis a Sanxenxo? Atopará Vladimir a muller dos seus soños en San Andrés de Teixido? A próxima semana, un novo capítulo.